Outra posibilidade que temos é aquí en cambiar audio, engadir un audio. Imaginemos que isto non é un tutorial que temos aquí, senón que fose pois unha secuencia de imaxes e quero engadirlle un audio. Como sabemos, non debemos empregar audio protegido por copyright, sino que debemos escoller pois audio que sea de Creative Commons ou de libre distribución ou que non teña dereitos de autor. Se non temos idea de onde buscalo, pois podemos ir aquí onde pon cambiar audio, aínda que o vídeo tivera un audio propio. Podemos facer isto. Entón, escolleríamos o tipo de xénero que queremos, pois temos dende blues, pasando por jazz, acústico, clásica, etc. Por artistas temos tamén uns cantos e o tipo de pista. Bueno, podríamos, se clicamos aquí, mostrar solo as cancións que teñen unha duración similar ao meu vídeo. E dese xeito se axustaría o audio ao meu vídeo. Bueno, pois seleccionaríamos o que quixéramos, poderíamos facer unha vista previa de como quedaría. Por exemplo, vamos a ver como quedaría este de jazz. Dolle a vista previa, selecciona unha, imagínate esta, e dolle, escoitaría pois unha clase. É moi... Ui, fixen algo mal. A ver, debería sonar isto. Agora sí que vai. Non lle din a vista previa. Bueno, esta non sería moi indicada. Poderíamos ter unha clásica. Esta misma. E así sucesivamente podría ir escollendo a música que eu quixera para engadirlle no vídeo. Unha cosa que temos que lembrar é que se nos metemos esta pista de audio, ao audio que tivera o vídeo previamente, pois vai desaparecer. Por tanto, temos que telo en conta. Por tanto, para un vídeo editorial como o que acabo de elaborar eu aí, pois non me valdría, porque teñen que seguirse as miñas indicacións. E con isto, pois nada, nos seleccionaríamos e publicaríamos. Non vou facer porque me interesa que siga conservando o audio que eu lle engadi. E con isto, pois, este capítulo está resolto.